Ben, bons días, moitas grazas en nome dos comités pola vosa participación e interese nestas segundas xeiras sobre a lingua galega. Como sabedes, en menos dunha semana fomos quen de encher todas as prazas que tiñamos previstas nun primeiro momento, razón pola cal tivemos que solicitar a colaboración da Vigo TV para habilitar unha segunda sala, que é a sala 4, para seguir as xeiras en directo. Sí. Oese, agora... Ben, hai apenas inaugurábamos a primeira edición das xeiras sobre a lingua galega, unhas xornadas que naceron na Universidade de Vigo para dotar a este organismo dun espacio no que analizar e debater arredor das cuestións lingüísticas. Naquel momento viñase de mudar o goberno na Xunta de Galiza despois dunha campaña na que o tema lingüístico marcou gran parte dos discursos dos candidatos a presidente do goberno galego. Un ano despois, atopámonos que os retrocesos en materia lingüística e normalización son máis que evidentes. Eliminouse o galego das oposicións, as galescolas convertíronse en galiñeiros, está para derrogarse o decreto 124/2007 que regula o galego no ensino, estrangúlanse as equipas de normalización. En definitiva, creouse unha lea lingüística onde non había nada. Ante estes ataques sen precedentes en todo o período da democracia, a sociedade galega non ficou queda e saiu en numerosas ocasións ás rúas da Galiza para reclamarlle ao goberno galego a reflexión. Mas tamén, dentro do Consello de Europa, advertiuse a Xunta de que coa súa política lingüística, ou tal vez deberamos indicar lingüicida, estánse a vulnerar tratados internacionais sobre dereitos lingüísticos asinados polo Estado español, así como tamén a Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas. Neste momento no que o galego protagoniza as portadas dos xornais, os comités pomos en marcha esta segunda xeira sobre a lingua galega. Nas diferentes faladoiros e actividades que teremos ao longo destes 4 días, abordaremos a situación lingüística en diversos aspectos da vida cotiá, como o ensaio, a política ou o ensino, ou tamén como achegar o galego aos máis cativos. Mas tamén serán unhas xeiras moi lúdicas, nas que o humor e a música xogarán un papel moi relevante. Agardamos, pois, que o pasedes realmente ben, que o programa que vos preparamos con moito esforzo e dedicación sirva para que todas e todos nós afondemos no coñecemento sobre o galego e anímovos a participar activamente de todos e cada un dos debates que aquí se xeren. Moitas grazas.